Destacados boxeadores de Galicia e Portugal deronse cita na velada de boxeo celebrada en Boiro. A Praza da Mancomunidade foi escenario de 7 combates, algúns moi interesantes, ante a igualdade de forzas entre ambos púxiles. Cabe salientar sobre todo a Edgar Rodríguez da vieja escuela contra Daniel Hatton. Edgar Rodríguez veu a resistir un pouquiño. Hatton foi a por ele en todo momento e, bueno, de feito, pois ganou. Inda que foi con intención de noquealo, pois ganou os puntos. Ponce de León peleou do grupo Rebouras, peleou con Neo Blanco, o púxil daqui da localidade de Boiro. O púxil de Boiro pudolle a presión moita dos amigos, dos veciños, e entonces, pois, inda que foi a por el, pois, recibía boas contras e resulta que pois, non pudo ganar a pelea. Tuvo unha pelea foi bonita, foi reñida, pero foi negativa para nós. O combate final entre Fabio González e Gregorio Quilón foi o prato forte da velada. Cabe salientar sobre todo a pelexa que a estelar da noite, que foi a de Fabio González de Portugal contra Gregorio Quilón de Noia. Gregorio pois tocou no segundo asalto tocou na baixo e entón o portugués doblou a rodilla para recuperar a pelexa, a ver se podía ganala, foi a por el no terceiro e levouse un golpe moi fuerte de contra que o noqueou no terceiro asalto. O bo tempo favoreceu a asistencia de público facendo desta velada todo un éxito, o que anima a organización a seguir programando eventos abertos ao longo deste ano. Estamos pendientes de volver a facer algunha pelexa, estamos aquí mirando de animar e promocionar ao noso púxil que é Neo Blanco e a ver se antes de finales de ano pois podemos facer un evento pois bonito, de categoría e con calidad. Nada, fomentando un poquinho de deporte de contacto aquí na Barbanza e mirando polo boxeo.